¿Cómo valora el papel del presidente Feijóo en la conferencia de presidentes autonómicos que se va a celebrar hoy en Madrid en la sede del Senado? Pues acorde co seu papel desde que gañou Rajoy as eleccións xerais. Actuar como delegado do goberno central e non como representante dos intereses de Galicia. O señor Feijóo admite que o actual sistema de financiación é negativo para Galicia, pero di que non hai que tocarlo para non crearlle un problema ao Estado. Onte mesmo, presidentes de distintas comunidades autónomas eran críticos co proxecto de orzamento xerais do Estado. E estou a falar de presidentes de comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular. O señor Feijóo interveu en defensa dos presupostos de Rajoy, pese a que reducen de maneira significativa o investimento en Galiza e inciden nunha estrategia de recortes antisociais que nos está levando a esta auténtica depresión económica. Pois creo que o señor Feijóo está actuando de xeito consecuente a como actuou ao longo de todo este tempo, sobre todo desde que en Madrid goberna un partido da súa mesma cor, actuar como representante das posicións de Rajoy en vez de defender os intereses de Galicia.